O Colexio de Abanqueiro, no que cursan estudos preto de 100 alumnos de educación infantil e primaria, é un dos centros máis veteráns do modelo plurilingüe, o que se incorporou xa no ano 2001. Con el buscase a mellora das competencias lingüísticas do alumnado dende as etapas máis temperás, e o resultado é do máis satisfactorio. O centro de Abanqueiro é plurilingüe desde que empezou a normativa a solicitar centros plurilingües. Nos estamos optando por aumentar un poquinho as horas de inglés en infantil, temos 2 horas en inglés, non é habitual nos centros, e abogamos por todo tipo de iniciativas que nos leven a Europa, non digamos, que os nenos podan ver algo máis alá do que é Boiro, do que é Galicia. A conselleira de Educación Carmen Pomar, que visitaba esta mañá o colexio, aproveitou a ocasión para anunciar que este ano se incorporan ou amplían o modelo plurilingüe, un total de 69 centros educativos en toda Galicia. Fai pouco saliu a resolución dos novos centros plurilingües e das novas seccións bilingües, non? Incrementándose en 69 centros que amplían ou incorporan o plurilingüismo e o programas plurilingües e 206, un pouquinho máis de 200, aqueles que incorporan seccións plurilingües, non? Durante a súa visita ao colexio, a titular de Educación felicitou tamén a comunidade educativa polo seu traballo arredor do modelo plurilingüe, así como pola súa implicación noutras iniciativas impulsadas pola Consellería, como é o caso dos contratos programa. Un centro moi activo, tamén desenvolve 2 liñas dos contratos programa, unha delas que ten que ver co reforzo fundamentalmente para aqueles nenos e nenas que teñen dificultades de aprendizaxe e outra liña de contratos programa que ten que ver coas competencias matemáticas. Bueno, acabamos de visitar algunha aula de educación infantil e, bueno, pues a verdade é que é un centro que traballa moito por proxectos, por recunchos en infantil e, bueno, pues evidentemente é importante que tamén administra poña en valor e reforce, visibilice pois os centros que traballan tamén.